Maxia do pasado a nobre vila de Padrón. Do 4 ao 6 de xullo, desfruta da 18ª Feira Medieval con máis de 40 actividades para todas as idades. Espectáculos de maxia, música en vivo, atraccións infantís, teatro itinerante e os impresionantes personaxes de luz. Non perdas o concerto de Xoán Curiel o sábado e a animación de Bosque Vivente o domingo. Artesanía, obradoiros, pasarrúas e moita festa durante 3 días inesquecibles. Do 4 ao 6 de xullo, viaxe ao medievo en Padrón. Camiño e destino. Pois sí, o acabas de escoitar agora mesmo e imos falar precisamente de unha nova oportunidade. Sei que fecera faltan excusas para visitar Padrón, pero unha nova oportunidade para visitar Padrón, para descubrir Padrón e para revivir o Padrón do medievo. Para as rúas da zona bella principalmente, aínda que prácticamente de gran parte de Padrón, pois esta fin de semana, xa dende mañá ao todo domingo, van regresar ata o medievo. E para falar desta nova cita medieval, 18 edicións, pois temos con nos a responsable de Festas Turismo do Concello de Padrón, novamente neste estudio. Chus, benvida novamente. Chus Campos. Hola Álvaro, bons días. Bueno, todo listo, preparado para unha nova entrega, xa maioría de idade, desta feira medieval de Padrón, onde nestes últimos anos o grupo de goberno quere afianzala aínda máis, que medre e que sexa unha cita imprescindible. Efectivamente. Como ben dís, a 18 edición da Feira Medieval de Padrón. Fáisenos maior, pois sí. Fáisenos maior de idade. E si queremos afianzar xa como este primeiro fin de semana de xullo a data marcada para a nosa Feira Medieval de Padrón. E tamén darlle unha identidade propia, como este ano, por exemplo, que o vamos a centrar no hermanamento que temos con Arjonilla, que se van a facer varios actos con respecto a esta hermandade, a este hermanamento, que empezará xa mañán, antes xa do mercado, con un acto no Salón de Plenos do Concello, onde se vai a firmar o documento que acredita que Arjonilla e Padrón somos povos irmáns, relacionados entre nós polo trovador Macías. Eso. Claro, algún pode preguntar que punto de unión hai e demais? Pois Macías o namorado. Macías o namorado. Que ten un punto de unión e moito simbolismo, evidentemente en Padrón, pero tamén na Arjonilla. Efectivamente. Por que o encadramos aquí? Bueno, pois porque é un trovador medieval, era un trovador medieval, Macías, unha figura moi importante no noso pobo. Como sabes, temos unha estatua del no Xardín Botánico, e outra na praza tamén chamada Macías. Macías naceu en Padrón e foi morrer a Arjonilla. Tuvo unha vida un pouquiño tortuosa, digamos, un pouco sufridor, un pouco, uns problemas que tuvo el aí. Namorouse dunha dama que estaba casada e, tuvo aí unha serie de problemas. E nada, morreu. Problemas da época. Problemas de amor, como pode haber hoxe en día, non? Morreu ali en Arjonilla. Ali tamén o teñen como unha figura moi relevante. Tamén teñen unha feira medieval importante que, esperamos a ver se podemos tamén nos ir alá. De feito, estamos invitados por eles. Espero que... Virán representantes deste municipio, o alcalde, entendo. Efectivamente, ven o alcalde, 2 concelleiros e máis o técnico de turismo. Pois nada, Arjonilla e Padrón que vanse xuntar con diferentes... este é o inicio de diferentes situacións que se poden vivir de forma conxunta, non? Un irmanamento e que podan xurdir historias futuras de visita, de vir e de xuntar reclamo turístico, ao fin e ao cabo. Ademais do que é o mero simbolismo desta hermandade, pois o que se busca tamén é logo fomentar diversas actividades entre os dous povos e que dai, que salan cousas boas para todos. Pois Arjonilla e Padrón, que van a aproveitar esta feira medieval. Que teremos? Así, hai cifras xa de expositores, de artesáns? Temos algunha cifra que... Sí, en principio hai sobre 80 e pico expositores confirmados. Despois pode haber inclusións de última hora, pero 80 e pico. Xa hoxe empezarán a montar os postos, xa temos o pobo completamente decorado e ambientado, esperando que chegue xa o venres á tarde. Con edicións anteriores era unha serie de rúas que o ano pasado xa se incorporaron máis. Sí. Como que se abriu ao mercado. Abriuse, cada vez intentamos abrilo máis.
Este ano pois vai no mesmo senso, si ter en conta que temos algunha obra na Rúa Real, que, bueno, vai estar aí, vai se permitir o paso igualmente, pero, bueno, vai haber unha pequena diferencia nese sentido. E logo, bueno, vais utilizar igualmente a Praza Rodríguez Cobián, a Praza da Igrexa, Sí. que vai haber aí unhas atraccións para nenos moi chulas, de madeira, un carrusel e máis un barco, e, bueno, moitas outras cousas que vamos falando agora. Bueno, empezamos por mañá. Que Sí. destacarías da xornada de mañá, concelleira? Bueno, mañá empezamos ás 7 da tarde como inicio da feira. Realmente vamos a inaugurala o sábado pola mañá, tamén Vale. coa Corporación de Aljonilla, como sempre, pero xa empezamos mañán pola tarde con todos os expositores, con música polas rúas, con obradoiros, unha batucada potente, que vai animar moitísimo o mercado, exhibicións de obradoiros de barro, e, bueno, todo tipo de actividades o que se suele facer na feira. Dende as 7 da tarde. Dende as 7 da tarde. Agora rematarán as Ás 12. actividades. A medianoite. Hasta as 12, sí. Vale. O sábado será hasta 1, pero logo venres e domingo hasta as 12. Perfecto. Vale, pois adentrados xa na xornada do venres, que máis destacamos do sábado? Bueno, sábado, a apertura do mercado é sobre as 11 da mañá. Ás 12 estaremos a Corporación de Padrón e de Aljonilla, Vale. e mala organización do mercado, pois dando un paseo por toda a feira, con música, con animación. Este ano incorporamos un chico que, bueno, igual moita xente o conoce, que se chama Sacho Selfie, Sí. non? Que é así como un pouco divertido, relacionado cas redes sociais. Vamos a intentar que estexa tamén pola mañán, para que a xente se anime a facerse o Sacho Selfie. Sacho Selfie, que ten un montón de seguidores, o noso compañeiro, e que anda tamén de festa en festa, de troula en troula. Claro. Un acerto esa fistrase, sí, señor. Bueno, logo temos mesas lúdicas para os cativos na Plaza de Baltar, na mesma ubicación que o ano pasado. Vale. E aí, bueno, os nenos poden estar aí un pouco máis relaxados, xogar, teñen o seu espacio, para que non sea tampouco agobio para os pais, sabes? Para que teñan o seu propio espacio. A música de Turdión vai estar todo o tempo polo mercado, animando, dando ese ambiente medieval que todos buscamos. Logo ás 6 tamén hai un concerto de Xoán Curiel na Igrexa de Santiago, donde tamén vai estar a Corporación de Aljonilla, e a Corporación de Padrón, e aí vamos a ver ese espectáculo, aberto ao público tamén. Bueno, todo o que hai aquí é aberto ao público, é gratuito. Todo gratuito. Todo gratuito. Vale, Xoán Curiel. Exacto. Perfecto. Bueno, andará o Sacho Selfie por aí todo o día, Eso. obradoiros de antigos Sigan a oficios. Sacho Selfie, sigan a Turbegal, que realmente Turbegal. é a conta así oficial e oficiosa, aínda que ten unha de Sacho Selfie, pero Turbegal que lle mandamos un saúdo enorme. Efectivamente. Eso, máis asuntos. Vale, as atraccións que xa vos comentei na Praza da Igrexa, Vale. atraccións de madeira moi bonitas, ademais. O sábado sí que hai que salientar o espectáculo itinerante da Deusa Tea e os seus personaxes de luz, e o espectáculo de Troula Subumbra, que, bueno, Troula sempre fai uns espectáculos impresionantes, non? Que con moitos efectos, que a xente lle suelen gustar moito. Entonces animo a todo o mundo que ás 11 estean Padrón para ver este espectáculo. Vale. E depois tamén, buscando mimetizar aínda máis o medievo de Padrón, hai un concurso onde se chama o comercio, a hostelería e demais a que, bueno, pois que disfracen, que atabien un pouco unha decoración medieval, non? Vai haber un concurso. Sí, vai haber un concurso para animar a todos os comercios e Eso, hosteleiros a que decoren os seus locais, para entre todos pois facer ese ambiente medieval que queremos no pobo este fin de semana. O domingo, bueno, pois entregaremos ás 12 os premios aos 3 locais. Vale. Mellor decorados. Vale. E o domingo, que fin de festa, que? Pois o domingo temos o fotocall cos personaxes do mercado, que todo o mundo se pode sacar fotos aí para subir ás redes ou para ter eles para eles mesmos. Vamos a ter cousas para os nenos tamén, os monifates, que é un número que se vai a facer na Praza Macías, que veñen ataviados con un barril, bueno, unha cosa moi interesante. Vale. Animo os pais a que traen aos nenos e nenas, porque vai estar moi ben. Pasarrúas do Bosque Vivente é un espectáculo de maxe infantil,
moi chulo tamén. O sea, cos máis pequenos moi presentes tamén no mercado medieval, Efectivamente, na feira medieval, ¿no? démoslle moita cabida Moi este ano familiar, sí, aos nenos e nenas para que, bueno, para que poidan vir as familias e teñan que facer. O domingo non interrumpe de ningún modo o mercado tradicional dos domingos, Non. non. Vanse conxugar as dúas... Vanse conxugar, vale. de feito vamos a levar tamén animación polo mercado tradicional, polo mercado dos domingos, Sí. para intentar integrar os dous mercados. Mira, un do medievo e outro do século XXI. Hai dous mercados que se van unificar nesa xornada do domingo. Con ese concurso de escaparates, penso que un pon a idea, un organiza este asunto de 3 días, que son unha feira medieval das máis relevantes que xa ten 18 anos, pero a importancia da colaboración do propio comercio da hostelería penso que é fundamental e que bo que sexa pois cunha recompensa en forma de premio para todos aqueles que decidan engalanar Padrón do medievo durante esta fin de semana. E xa está, non? Xa rematamos con 3 días de programación para todos os públicos. Sí, rematamos, quería tamén decir que o sábado, como xa ven sendo habitual nos 2 anos anteriores, tamén temos a exposición de coches antigos no Paseo do Espolón, que sabes que temos todo o Espolón, que ainda é un espazo bastante amplio, cheo de coches antigos moi interesantes para visitar tamén. Bueno, pois esa exposición de coches antigos que hai poucos días se nos privou na Praza do Obradoiro, negouse o Grupo Municipal a ter unha exposición semellante, e, bueno, pois teremos que ir a Padrón para aqueles amantes da automoción e tamén dos coches clásicos, pois no Paseo do Espolón. Esta fin de semana, pero sí. Padrón non descansa, arranca xa, bueno, outro día que tamén estiveches por aquí, falabas de que o Santiaguiño do Monte, con esa celebración, vaise alongar no tempo, con actividades ao longo prácticamente de todo este mes de xullo. Sí, bueno, vamos a empezar, onte saltou xa algunha información, non detallada, pero bueno, para que a xente reserve fin de semana de 18 e 19, porque vai haber 2 días completos de actuacións, música e diversas actividades que van interesar moito. Vale. Entón, que xa iremos desgranando. Que a fin de semana previa, non? A fin de semana previa, sí. Logo, o día antes tamén vai haber moitas actividades. Este ano, como xa sabedes, o ASNOT non se vai a celebrar. Entón vai ser... É o segundo ano que non se celebra? No, ano pasado sí se fixo. Ai, é verdade, sí. Sombreiros e demais. Este ano non se vai celebrar. Non, a asociación decidiu pois parar este ano. Bueno, eles deron as súas explicacións, e entón vamos a facer nós outra serie de actividades. Vale. Pois este ano non haberá ASNOT que misturaba tamén circo, sombreiros, era así moi voluminoso, pero tiña unha organización propia. Este ano decidiu pois non ter, por lo menos, actividade. Efectivamente. Bueno, pois nada, esa non va. Que se vai, o cal non quere decir que non haxa actividades de outro xeito. Vai haber moitas actividades que presentaremos noutro momento cando este o programa xa lanzado. O sea, 18 e 19 de xullo vayan reservando. Onde se vai celebrar? No propio lugar da celebración do Santiaguiño? Será en Padrón Casco? No Santiaguiño é o día 25, a romería simplemente. Eso é a romería. Sí. Vale. O resto de actividades van a ser en Padrón. Por Padrón. a xente non escoitou, unha cita de reunión moi campestre, de moita participación. Sí, é moi típica, que a xente nunca se perde. É verdade. Pero xa a fin de semana anterior xa vai haber actividades. E o día anterior, día 24, tamén. Tamén, toda a semana vai haber toda actividades. Semana. Sí. Actividades, moitas delas relacionadas, bueno, para os nenos e nenas. E nada, xa chirei contando máis cousas. E ata aí pode ler a concelleira neste momento, pero bueno, xa marcando datas, o Santiaguiño, que máis alado, día 25, que é a celebración de subir esas escaleiras, cantas son? 100 e algo. 100 e algo, é cómodo, Bueno, depende. Eu iba tan asustado que me dixo Ángel, bueno, imos chegar arriba, aparte soe facer calor bastante pero calor. 100 e pico escalé, pero faise cómodo. Bueno, na procesión vas un pouco máis lento. Sí, eso é verdade. Se vas a outro ritmo, se cadra Nos subimos a un ritmo bastante generoso e faise moi ben, unha cita que o ano pasado vivimos, andan as reportaxes tamén por aí, que este ano imos vivir en primeira persoa. Pois nada, feira medieval 18, esta fin de semana xa dende mañá a todo domingo, que pasan uns días e xa nos metemos na historia do Santiaguiño. Depois do Santiaguiño, que ven, concelleira?
O mes de agosto... Descansar, entendo. O mes de agosto, sí, solemos deixalo para as festas das parroquias, É que verdad. temos bastante... Están congregadas bastantes no mes de agosto. Por exemplo, o día 2 vai ser a festa do Pemento, que é o primeiro sábado de agosto, normalmente. E a partir de aí, E aí pois, xa empezan- festas na Ponte, en Iria, entonces eso deixámoslo para que as parroquias teñan tamén Sí, para non o seu solapar, público, que é o que non dicimos, solapar. non? Para que... E logo en setembro sí que xa se fará algunha cousiña que xa iremos falando. Bueno, pois deixamos así cousas das que falar para convidar a concelleira Claro. novamente. Eu é para poder volver, senón hombre, non me traes. para volver a este estudio. Pois graciñas tus campos por debullar un pouco a programación desta feira medieval e por adiantar que o santiaguiño, máis alá da cita clásica do 25 de xullo, vai ter múltiples actividades e tamén con esa nova de que non vai haber este ano Asnot, porque a organización dese propio festival, dentro do propio festival, pois decidiu non estar activo neste ano 2025. Graciñas, concelleira. Gracias a ti. Vémonos por Padrón. Vémonos na feira medieval. Vémonos Aí este está. finde.